Moi bos días ou boas tardes, dependendo que nos escoite o repositorio digital de YouTube. Imos presentar o artigo que publicamos na revista Latina de Comunicación Social que se chama Transparencia e Información Pública nas Televisiones del Ecuador, el caso de Coavisa e TC Televisión. Este artigo está escrito en primeiro termo por tres docentes da Universidade da Pontificia Universidade Católica del Ecuador, Sede Ibarra, a miña persoa, Paulo Carlos López, Yalitza Ramos Gil, Carmelo Márquez, e adicionalmente temos a colaboración no terceiro lugar da asinatura deste artigo dun profesor da Universidade Autónoma de Barcelona, que é Pedro Antonio Molina Rodríguez Navas. Bueno, este artigo o que promove principalmente un debate teórico e epistemolóxico, pero tamén un debate de fondo do que é a participación institucionalizada da audiencia nos servicios de televisión, que establece un marco xurídico concreto, que é o marco xurídico da transparencia no Ecuador, que ten principalmente 4 leis como referentes. A primeira lei, que é a lei Alotaip, a lei orgánica da transparencia e acceso a información pública, que foi aprobada no ano 2004, posteriormente o que é a propia Constitución do Ecuador do ano 2008, a lei de participación cidadá do ano 2010 e a lei orgánica de comunicación do ano 2013. Este entramado xurídico político pois permite dicir que a transparencia no Ecuador ten un carácter expansivo, extensivo e non reservado e que, polo tanto, dende a academia e dende a cidadanía debe exixirse a organizacións públicas privadas, incluídas as televisións, que dispoñan de información pública na súa páxina web, que fomente tamén a participación, non só no aspecto institucional e económico, senón tamén na propia producción informativa. Ben, pois, dende o punto de vista metodolóxico, desenvolvimos principalmente 62 indicadores baseados na metodoloxía InfoParticipa da Universidade Autónoma de Barcelona, unha metodoloxía que está consagrada e consolidada pois debido a que xa se probou en concellos de España, tamén nos municipios de Ecuador e tamén nas deputacións, que, polo tanto, ten unha bagaxe que permite extraer conclusións relevantes. Os 5 grupos nos cales se circunscriben os indicadores de transparencia son quiénes son los representantes del medio informativo, cómo se gestionan los recursos colectivos, cómo se gestionan los recursos económicos, información para la participación y qué herramientas ofrece para la participación ciudadana. A nivel dos, que son os resultados, pois, despois de aplicar estes 62 indicadores ás televisións Ecuavisa, ETC Televisión, pois damos a ver que a información é insuficiente e deficiente, con poca vontade das empresas informativas de recoñecerse a sí mesmas, isto é, quen é o Consello de Administración, quen é o presidente, cal é a súa axenda, ocultando quen a dirixe e como se traballa tamén ten que ver coa transparencia no ámbito das relacións laborais e que, en definitiva, promove unha situación de indefensión cidadá na que a participación non está institucionalizada. As conclusións, polo tanto, é que tanto Ecuavisa como TC Televisión suspenden no ámbito de transparencia nesa auditoría das súas páxinas web, cun 24,19% de resultado no primeiro caso de Ecuavisa e un 22,58% no caso de TC Televisión, e polo tanto podese decir que non están cumplindo coas leis estipuladas, non só co legal, sino tamén co éticamente demandado. Para validar estos indicadores cabe recordar que se utiliza unha doble baremación. En primeiro termo, que a información este na súa páxina web en función dos criterios estipulados legal e éticamente. En segundo termo, tamén todo o que ten que ver coa accesibilidade deses datos, porque de nada vale que unha información da remuneración este escondida nun PDF de 200 páxinas. Polo tanto, a información para a participación e a propia información no ámbito económico, institucional e de producción non é relevante, é insuficiente. Se ven, se poden salientar algunhas cuestións importantes, como poden ser as formalidades, onde está a sede física, onde está e cal é a historia da televisión, grandes pautas onde se asentan as bases de producción de información, como poden ser as políticas editoriais e o código deontolóxico, que efectivamente sí que están publicadas, pero en xeral, realmente, o que se promove, como se decía anteriormente, é a principal conclusión, promovese unha indefensión cidadá, porque non se informa dos dereitos básicos que ten a cidadanía respecto da información, sendo consciente, sobre todo, dun elemento central, e, ao fin e ao cabo, é que as empresas informativas traballan con un ben de servicio público como a información, e que, polo tanto, están expostas a unha auditoría que ten que ser continua e institucionalizada. Esa auditoría continua e institucionalizada non se pode dar en tanto que non existen esos elementos básicos, repetimos,
institucionais, económicos e producción de información que permitan aos cidadáns saber que se está facendo unha boa información e que, ademais disso, que permita aos cidadáns participar na producción de contidos e participar dunha empresa que, ainda tendo unha delas titularidade pública, non deixa de titularidade privada, non deixa de traballar con un ben de servicio público como pode ser a información.